Vistas, views. Neste screencast imos cubrir un aspecto moi importante dos sistemas xestores de bases de datos que é a prestación das vistas. Comezaremos con unha introdución ao tema das vistas, con un exemplo, despois estudaremos un pouco máis a fondo o tema da creación e eliminación das vistas, pasaremos a ver aspectos relativos á seguridade das vistas, logo cubriremos o tema de como implementar checks que non se permiten directamente ao crear unha táboa normal da base de datos, pero se poden implementar utilizando vistas. Despois pasaremos ao tema de todo relativo a actualizar a información que hai na base de datos a través dunha vista. Pasamos despois a ver como modificar unha vista unha vez que xa está creada, sin eliminarla, e por último faremos un repaso final por todos os puntos anteriores, por os aspectos principais. Comezamos co tema de introdución ás vistas. Nesta introdución veremos un exemplo, pero antes imos facer un par de observacións. Unha vista é un xeito de definir unha táboa virtual, dinámica, que se basea nunha consulta SQL. É dicir, vai a ser unha táboa virtual porque realmente non é unha táboa como a que definimos ata de agora, sino que se define a partir dunha consulta select sobre unha serie de táboas ou outras vistas creadas previamente. Dinámica porque esta táboa obterá a súa información, esta vista, mellor dito, obterá a súa información a través dunha consulta. Cada vez que se acceda a esa vista, mediante unha consulta, etc., pois se disparará unha consulta subyacente que se utilizou para definir a vista. É un obxecto máis asociado á base de datos e aparecerá como unha táboa máis, pero será un tipo de táboa especial. Despois veremos como distinguir entre vistas e táboas. Imos agora ver un exemplo para ter unha introducción a este tema. Neste exemplo temos un servidor MySQL con unha base de datos caso de Studio 3A que xa coñecemos, e hai un usuario Rosa, un usuario Anso e unha aplicación web que se executa dentro tamén do equipo que hospeda o servicio MySQL, que tamén precisa acceder a esa base de datos. Cada un destes usuarios, aplicación web, Anso e Rosa, van a ter unha serie de necesidades de acceso distintas. Imos comezar con Rosa. Rosa vai precisar obter acceso a táboa directores para todos os directores con nacionalidade española, pero non queremos que poda acceder a información de directores que non teñan esa nacionalidade española de España. Por lo tanto, vamos a ver como faríamos eso. O primeiro que tenemos que facer é crear un usuario Rosa e concederlle permisos para poder conectarse ao sistema xestor de bases de datos. Despois crearemos unha vista e lle daremos permisos a Rosa sobre esa vista. Comezamos abrindo o MySQL Workbench, conectámonos ao sistema xestor de bases de datos con credenciais de administrador e vamos a cargar a base de datos que precisamos. Agora cargamos os datos. Ben, refrescamos e xa aparece aquí a base de datos que precisamos para este exemplo. Vou pechar os scripts de creación de base de datos e agora creamos un usuario novo que será Rosa. Create user Rosa, que pode hacer desde calquera host, e o contrasinal. Concedémoslle os permisos executamos a consulta. Ben, agora xa teríamos creado o usuario Rosa, imos comprobarlo
Imos a Home, creamos unha nova conexión para ese usuario. Correcto. Agora aquí conectámonos tamén como Rosa. Temos aquí a sesión de Rosa e aquí a sesión como administradores. Rosa en principio non pode ver nada, nin siquiera pode facer un select from directores. En primeiro lugar teríamos que executar o comando antes de un select, pois use caso estudo 3a, executalo e acceso denegado para Rosa, non pode. Pode conectarse ao sistema, pero non ten ningún tipo de permiso adicional. Ben, agora voltamos a sesión de administrador, abrimos unha nova pestaña de consulta SQL e imos crear a vista. Create view directores España as select asterisco from directores where nacionalidade igual a España. Executamos. Correcto. Agora refrescamos e podemos observar que aparece unha nova vista, Directores España. Ben, comprobamos que funciona correctamente. Select asterisco from Directores España. Correcto. Aí aparece únicamente Directores España. Agora temos que darlle permisos a Rosa para que poda acceder a esta vista únicamente. Abrimos unha nova pestaña, Grant, Select, e ademais queremos que tamén poda inserir novos rexistros e actualizarlos. Aquí vamos a meter entre comiñas correctas. Executamos. Ben, parece que funcionou correctamente. Agora vamos á pestaña de Rosa, refrescamos e agora xa aparece algo en vistas. En tabuas non pode ver ningunha tabua, pero en vistas ten acceso a esta vista. Se Rosa quere facer alterar vista, pois non funciona porque non ten permisos. Ben, Rosa agora fai un select asterisco from directores España. Efectivamente nos dá un erro de que non hai ninguna base de datos seleccionada. Establecemos esta base de datos como base de datos por defecto e executamos de novo a consulta. Aí está, agora Rosa xa pode acceder a esa información. Rosa non ten acceso a información de directores que sean de outra nacionalidade. Hemos limitado mediante esta vista o acceso a unha parte de información da tabua en función dunha condición where. Veremos que se pode meter máis condicións. Por outra banda, vamos a probar a ver se Rosa pode introducir datos. Insert into directores España.
values, identificador de director null para que o seres automáticamente, nome David, apelido 1 Amenábar, que non sei se come con V, López, nacionalidade España. Executamos. Ben, parece ser que funcionou. Executamos a consulta de novo anterior e comprobamos a ver se aparece. Efectivamente hai un rexistro, así que a través da vista podemos inserir novos datos na táboa orixinal, como veremos agora. Para efectivamente comprobar que o rexistro inseriuse na táboa orixinal, volvemos á sesión do administrador e comprobamos en directores, editando os datos da táboa, a ver si aparece o rexistro. Efectivamente, aquí está. Por lo tanto, a través da vista se poden actualizar os datos. Imos a ver outro exemplo. Acabamos de ver o exemplo no que un usuario rosa pode acceder a información da base de datos a través dunha vista que limita os datos que pode ver de unha táboa en concreto, limitados por unha condición where. Ademais, o usuario, como ten permisos de lectura e modificación, es decir, insert, update e delete sobre esa vista, pois poderá realizar tamén esas funcións nos rexistros da vista. Agora imos a elaborar outra vista, neste caso para Anxo, na que, por exemplo, pode acceder á base de datos. Este usuario Anxo precisa ter unha listaxe de películas e soportes disponibles para cada película, pero únicamente en modo consulta, non poderá modificar a información. Para isto, o primeiro que facemos é crear o usuario como administradores. Coa sentencia create user. Permitimos que se poda conectar os sistemas Store. Por exemplo, caso se non damos en principio acceso aos sistemas Store total. Executamos estas sentencias e podemos observar correcto. Ben, vamos a crear unha sesión de conexión como ese usuario, New Connection, ou agora a través de outro elemento para explorar todas as posibilidades. Manage Connections, é dicir, xestionar conexións. Temos a de root, rosa, engadimos unha nova que vai se chamar Anxo, nome do usuario Anxo, comprobar conexión, introducimos o contrasinal de Anxo, listo. E agora nos conectamos como Anxo. Facemos doble clic, temos aquí unha pestaña de conexión cos privilexios de Anxo. En principio Anxo non ve nada, non pode observar ninguna información. Isto non é de todo certo. Bueno, en principio sí que é de todo certo. Ben, agora vamos a crear unha nova vista. Create view, nome da vista pois listase películas disponibles as, e agora o select todos os campos from películas join soportes
using ID película. Por exemplo, así. Executamos a vista, xa está creada. Podemos observar agora refrescando que aparece no contenedor vistas. E agora podemos ver os rexistros que contén. O resultado pois é o join das dúas táboas. Por último, damos os permisos ao usuario, neste caso solo de lectura, grant select únicamente, on caso estudo 3a punto listase películas disponibles to anso arroba tanto por cento. Executamos, correcto. Agora imos a sesión de anso, refrescamos, e se aparece información, non pode acceder a ninguna táboa, pero si aparece unha vista. Podemos observar que non aparece a outra vista, porque non ten permisos. Se imos a sesión de Rosa e refrescamos, podemos observar que Rosa tampouco pode acceder a vista de anso. Facemos un select para comprobar a información. Executamos e podería acceder a toda esa información. Se intenta inserir un novo rexistro, pois non podería. Ou se intenta, por exemplo, modificar algún dato, pois VCD non podemos aquí modificarlo porque só detecta o propio contorno, así que imos facer un update ponemos a vista, set tipo soporte igual a DVD. Imos cambiar este rexistro no ID de película 98. Where ID película igual a 98. Así que intentamos cambiar no rexistro 98 co identificador ID película 98 o tipo soporte VCD por DVD. Executamos e error code, comando denegado. O usuario anso non ten permisos para executar ese comando. Correcto, así que sería unha vista solamente de consulta, non pode o usuario modificar os datos. Por último, podemos observar outro caso que sería totalmente similar aos anteriores. Neste caso, supoñamos que temos unha aplicación web que precisa obter información da base de datos para volcarla ao usuario que se conecta a través de un explorador web. Esa vista pois podería ser actualizable ou non actualizable. Es decir, podría pasar que tanto Anso como Rosa a través de un navegador podan acceder a esa aplicación e solicitar, por exemplo, modificar algunha información. Vamos a ver, por exemplo, para crear xéneros. Supoñamos que queremos que podan modificar xéneros. Neste caso, imos como administradores, miramos a estrutura da tabua xéneros, creamos unha nova vista ou un novo usuario primeiro. Create user aplicación web localhost, porque a aplicación estaría no propio equipo, localhost neste caso, un contrasinal,
executamos. Agora xa comprobamos se esa aplicación se podería conectar. Abrimos a conexión como aplicación web. En principio non ten ningún acceso. E agora creamos unha vista para esa aplicación web. O nome pode ser xéneros web, os xéneros para web, as select asterisco from xéneros. Executamos, correcto. Por último, concedemos os permisos necesarios para ese usuario. Grant, select, insert, update. Únicamente imos conceder permisos de que poda ver os xéneros que hai, inserir novos xéneros ou actualizar información de xéneros, pero non poderá eliminar ningún xénero. Xéneros para web, tu aplicación web. Cando accede dende localhost. Ben, correcto. Vamos agora a aplicación web, refrescamos e xa ten acceso a esa información. Podería facer un select aplicación para obter a listaxe de todos os xéneros. E tería acceso. Se probamos a modificar algún xénero, algunha información ou a inserir un novo xénero, poderíamos. A ver os campos, correcto. Executamos, correcto, inseriu a ringleira e agora imos intentar eliminar esa ringleira. Por exemplo, consultamos primeiro cal é o identificador da ringleira, xénero proba 25. Executamos nunha consulta nova, pois delete where id xénero igual a 25. Delete from non pode eliminar. Aí está. Así que non podería eliminar. Pode inserir un novo registro e podemos observar que pode actualizar. Update set descripción igual a nova descripción where id xénero igual a vamos a ver cal era 25. Correcto, actualizouse. Podemos observar que nova descripción.
Se imos a sesión do administrador botamos un vistazo a xéneros, observamos que aparece tamén a información que inseriuse ou modificouse a través da vista. Ben, pois esta sería esta introdución ao tema das vistas. Agora pasamos ao punto 2, creación e eliminación dunha vista. Neste punto 2 imos a facer un percorrido por a sintaxe da sentencia CreateView, examinando algunhas das opcións. Nos seguintes apartados veremos outras das opcións que ten. Para executar ou crear unha vista, executamos create, opcionalmente o replace para evitar que, si en caso de que exista unha vista con o mesmo nome, pois se produzca un erro. View, nome da vista, listase de columnas e sentencia select. E despois podemos especificar o tipo de algoritmo a seguir para a creación da vista, que o explicaremos máis adiante. Ben, vamos a ver algún exemplo desto sobre esta sintaxe de CreateView. No MySQL Workbench creamos create o replace. Aquí vendría o algoritmo, pero como non vamos a utilizar aínda, ponemos view, nome da vista. Podemos deseñar unha vista, por exemplo, que amose sempre as 10 películas máis recentes. Nome da vista, películas máis recentes, from, e aquí meteremos metemos unha sentencia select como a coñecemos, select, por exemplo, asterisco, from películas, order by data, des limit death. Imos comprobar que funciona correctamente. Ben, agora executamos, abrimos unha nova consulta SQL, select asterisco from películas máis recentes. E aparecerían as 10 películas máis recentes. En caso de que a táboa da base desta consulta películas se modifique, pois a consulta, a vista, pois tamén se actualizará. É dicir, dentro da sentencia que crea a vista, as táboas que utilizamos no from do select son as táboas base. Neste caso hai unha única táboa. Así de sencillo sería a sintaxe básica para crear vistas. Na sentencia select non podemos utilizar táboas derivadas, é dicir, unha só consulta no from. Por exemplo, non poderíamos poner na declaración da vista, en vez de aquí unha táboa, pois poner no from un select, unha subconsulta no propio select, bla bla bla, porque isto se denomina unha táboa derivada e non é permitido. Ademais, non se pode acceder a variables de usuario, non podemos utilizar dentro do select variables de usuario de fora da vista, non se pode facer referencia a unha táboa temporal e non podese facer referencia a unha táboa que non existe. A vista, cando a creamos, en principio se crearía, pero logo executar a vista, pois fallaría. Como por outra banda parece lógico, non? Sentencias relevantes. Pois temos, se queremos ver as vistas que hai,
nunha interface gráfica como esta pois aparecen apartadas, pero dende unha liña de comandos teríamos que executar, se executamos show tables, aparecen todas as táboas da base de datos actuais. As propias vistas aparecen tamén como táboas. Por lo tanto, en show tables non podemos distinguir cales son vistas e cales son táboas, pero se ponemos show full tables, neste caso aparece se é unha táboa base ou se é unha vista. Por lo tanto, saberemos cales das táboas son táboas base e cales son vistas, que dependen de outras táboas. Tamén temos, por suposto, o comando show create view nome da vista, que indicaría o comando completo para a creación da vista. Na interface gráfica tamén podemos ponernos en riba da vista, prememos en Alter View e vemos toda a sintaxe utilizada para a creación da vista. Así que show tables e show full tables pois son sentencias que deberíamos recordar. Agora vamos a pasar a explicar outro dos elementos da sintaxe inicial que estamos a estudiar aquí de creación das vistas, que sería o tipo de algoritmo para a vista. Hai tres opcións: indefinido, mezcla, merge e temp table. Vamos a comezar por temp table porque é máis sencillo. Neste caso, o resultado da consulta que define a vista se almacena nunha táboa temporal e logo execútase a consulta sobre a vista sobre esa táboa temporal. É dicir, que se temos, por exemplo, creada unha vista que é listase de películas disponibles, o mellor, aínda que creamos aquí agora, listase películas máis recentes. Aquí podemos ver a vista, listamos, miramos o resultado de ver todos os rexistros desta vista. Agora, se queremos executar unha consulta que funcione sobre esa vista, por exemplo, select asterisco from películas máis recentes where distribuidora igual a distribuidora 1, é dicir, veríamos das películas máis recentes cales foron ofrecidas ou cales pertencen á distribuidora 1. Aí está, serían estas. Aquí o que temos é que a táboa que utilizamos para realizar a consulta é unha vista. Ben, pois isto que quere decir o enunciado que temos aquí, con temp table. O resultado da consulta que define a vista se almacena nunha táboa temporal e logo execútase a consulta sobre a vista sobre esa táboa temporal. É dicir, que para executar esta consulta, o sistema xestor de bases de datos primeiro executa a consulta que define a vista, que é o select, vamos a ver, que sería este select. O select no que, é dicir, primeiro metería nunha táboa temporal o resultado de executar o select que define a vista e logo, sobre esa táboa temporal, aplicaría este outro select asterisco where distribuidora igual a 1. Eso que quere decir se utilizamos a opción temp table. Ben, por exemplo, cando utilizamos esta opción ten vantaxes en que moitas veces é moito máis eficiente para moitas consultas utilizar temp table, pero ten como desvantaxe que entonces a vista non é actualizable, non poderíamos inserir novos rexistros utilizando a vista, por exemplo. Na opción merge, a consulta sobre a vista é mixturada coa consulta que define a vista. Que quere dicir isto? Que seleccionamos unha vista de tipo con algoritmo merge,
Pois o que fai o sistema xestor de bases de datos, se temos, por exemplo, esta consulta que acabamos de poner, é o seguinte: o sistema xestor de bases de datos procesa esta consulta sustituindo a vista que aparece aí por unha subconsulta que define a vista. Vamos a ver. É dicir, que o sistema o que vai facer é a consulta que se vai a executar vai a ser algo como isto. Sustituye tal cual o nome da vista pola consulta que define a vista, e a consulta externa que utiliza a vista pois queda tal cual. Isto que fai o sistema xestor de bases de datos para procesar unha vista cando o algoritmo que escollemos é mixtura. Se escollemos indefinido, undefined, entón é o sistema xestor de bases de datos o que escolle entre unha estrategia merge e timetable segundo considere o sistema xestor de bases de datos cal é máis eficiente. Polo tanto, por defecto se utiliza, se non indicamos o tipo de algoritmo, o sistema escolle no definido. Como podemos observar aquí, en calquera das vistas, seleccionamos unha vista calquera, prememos en alterar vista e observamos que o algoritmo é no definido. Por último, para eliminar unha vista, teríamos o comando drop view ou a sentencia drop view, para ser máis técnicos. A sentencia drop view if exists, para evitar que nos dé erros en caso de que non exista, xéneros para web ou películas máis recentes, mellor películas máis recentes. Neste caso, correcto, execútase, e agora, se refrescamos, xa non existe a vista películas máis recentes. Así que esos serían as ideas principais sobre a sintaxe básica de creación e eliminación dunha vista. Recordemos, entón, que é importante recordar estos comandos ou estas sentencias SQL de creación de vistas, de definición de linguaxe de datos. Tamén, por último, mencionar que para poder crear unha vista temos que ter o privilexio create view, senón non podremos crear unha vista. E para poder eliminar unha vista tenemos que ter o privilexio drop. Punto 3. Seguridade. Seguridade. Neste apartado imos a explorar as opcións de seguridade que podemos utilizar cando creamos vistas. En concreto, teríamos SQL Security, que pode ser co modificador definer ou invoker, e tamén podemos utilizar opcionalmente definer. Ben, comezamos primeiro con un exemplo que vale máis que 1000 palabras. Imos crear unha vista. Ben, esta vista aparece, é prácticamente idéntica á que vimos nun apartado anterior, pero neste caso aparece SQL Security Definer. O que quere decir que, cando esta vista se execute por algún usuario con privilexios para executar a vista, ou con os permisos necesarios, pois
o select que aparece na vista se vai executar cos privilexios do usuario que define a vista. Como neste caso, quen está definindo a vista estamos baixo unha conexión como superusuario que ten todos os privilexios, pois en principio para esta vista se terán todos os privilexios. E polo tanto, en principio podese facer calquera cousa sobre esa vista. Ben, pero recordemos que hai outro apartado. Agora executamos a vista, películas máis recentes, imos conceder permisos a Rosa para poder executar a vista. Cando damos permisos para poder executar a vista, tamén concedemos o tipo de privilexios para esa vista. O sea que, anda que o usuario que definiu a vista en principio ten todos os privilexios sobre a táboa base que aparece na definición da vista, pois tamén se aplican previamente os privilexios que hai definidos sobre a vista. Se únicamente, por exemplo, se ten privilexio select, pois non se poderá facer outra cousa. Entonces, grant select on to Rosa dende calquera equipo. Correcto. Agora imos a sesión de Rosa, refrescamos para que aparezcan as vistas disponibles, películas máis recentes. Rosa select asterisco from películas máis recentes. Executamos e funciona correctamente. Volvemos agora á sesión de usuario con todos os privilexios de administrador da base de datos e o que imos facer é modificar a consulta. Primeiro a eliminamos, despois veremos un xeito de modificar a consulta sin eliminarla previamente. Drop view películas máis recentes, agora está eliminada. Agora a creamos, pero imos a modificar aquí e ponemos SQL Security Invoker. Entón, agora, cando esta vista se execute, se vai executar baixo o contexto de seguridade do invocador, o que quere decir que o que invoca a vista ten que ter todos os permisos ou privilexios necesarios sobre películas ou sobre as tábuas base que aparezcan na definición da vista para poder facer o que indique o select. Ben, executamos a creación da vista, accedemos a sesión de Rosa, esquecimos darlle permisos a Rosa. Agora vamos a sesión de Rosa, executamos o select. Ben, Rosa non pode acceder. Por que? Vamos a ver, as vistas aparece películas máis recentes, correcto, pero se executamos a consulta falla. Por que? Porque aínda que ten permiso select sobre a vista, cando vai a executar a vista ao sistema, a vista se está executando no contexto de seguridade do invocador da vista, que neste caso era Rosa, e polo tanto, cando intenta acceder a películas, como non ten privilexios, pois non poderá executar a vista. Así que esa sería a diferencia principal entre Invoker e Definer. Queda outro elemento por explicar para rematar isto, que sería o apartado Definer, que sería, por exemplo, no seguinte caso. Podemos escoller SQL Security Definer e queremos, pero poderemos especificar baixo que contexto de seguridade concreto queremos que se execute. Por exemplo, se non poño nada, agora como estou como administrador, este select se executaría con todos os privilexios, posto que o administrador ten todos os privilexios. Pero, se teño unha conta de usuario que fora, por exemplo, DBA, o administrador de bases de datos
caso estudo 3A, tiver unha conta creada, pois ao executar isto, cando se execute a consulta por parte de calquera usuario que teña os permisos necesarios para utilizar esa vista que aparece na consulta, pois se executará o select que aparece na definición da vista baixo as credenciais, os privilexios que teña o usuario que indicamos en Definer. Esas serían as ideas principal con respecto á seguridade da creación de vistas.